A xuntanza mantida a pasada semana entre o alcalde de Ribeira e a conselleira de Infraestructuras serviu para darlle o pulo definitivo á circunvalación da vila, unha obra moi necesaria dado a gran afluencia de tráfico pesado que soporta o casco urbano. Etel Vázquez ratificou o seu compromiso de iniciar os trámites para licitar a redacción do proxecto. E a conselleira, pois xa en vista desa posibilidade do estudio que habían feito, por outra parte, pois xa bastante riguroso, pois comprometeuse a sacar a licitación o que é o proxecto xa de trazado desa variante, unha variante de 3.300 metros, é dicir, 3 kilómetros casi e medio, que transcurriría pois en dúas fases, unha primeira fase que iría a unir a Avenida da Constitución en Avesadas e outras dúas fases para chegar ao que é o Touro, non? O orzamento estimado para a execución da obra superaría os 9 millóns de euros, co que se acometería en dúas fases. Un presupuesto estimado de 9 millóns de euros, a parte, digamos, máis importante, tanto cualitativo como cuantitativamente, sería o primer tramo que uniría con Avesadas, que é un tramo de pouco máis de 2 kilómetros, que rondaría pois a mitad do precio do que é o total da obra, non? Dende o Concello confían en que a licitación do trazado se resolva canto antes para que o proxecto poida estar redactado neste mesmo ano.